A ruta gastronómica máis que tapas xa ten gañadores. A Mancomunidade de Barbanzarousa fixo entrega dos premios nun acto celebrado na Pobra, no que tamén se puxeron sobre a mesa as cifras dunha adición que superou as 6.500 tapas servidas. A iniciativa impulsada pola Mancomunidade de Barbanzarousa celebrou en novembro a súa 11ª edición, pero quedaba pendente desvelar o nome dos establecementos premiados. Podemos seguir dicindo que este é un proxecto consolidado da Mancomunidade en colaboración cos catro concellos, no que ano a ano temos unha maior participación e ao mesmo tempo un maior nivel nas tapas dos 4 concellos. Na Pobra do Caramiñal o primeiro premio foi para La Calle, mentres que Taberna dos Cuñados e o Xanxo completaron o podio. En Boiro o galardón principal recaeu La Tablita, seguido de Louvi e Furia. Pola súa banda en Rianxo impúxose Agro da Corna, quedando en segunda e terceira posición o Castelao e o Vilar. En Ribeira, a tapa mellor valorada foi a da Recobeira, con Échale Huevos no segundo posto e a de Maris no terceiro. Tivemos a oportunidade de gozar da nosa cociña en formato reducido e poñendo en valor produtos locais de excelente calidade. Queremos expresar o noso agradecemento aos establecementos participantes pola súa implicación un ano máis na organización de Barbanzarousa máis que tapas. Durante o acto de entrega de premios, a Mancomunidade fixo balance dunha edición na que participaron 34 locais hostaleiros e se serviron máis de 6.500 tapas. Segundo os datos facilitados pola entidade, o impacto económico directo superou os 32.000 euros nos propios negocios, poñendo de manifesto a importancia do sector hostaleiro no desenvolvemento económico da comarca. Estas cifras evidencian a relevancia do sector hostaleiro no desenvolvemento económico do territorio, con un impacto directo estimado superior a 32.000 euros nos propios establecementos. Contamos con un produto de primeira categoría que debemos seguir promovendo e valorizando de maneira conxunta. A ruta máis que tapas consolidas así como unha das citas gastronómicas de referencia no Barbanza, combinando promoción turística, dinamización económica e creatividade culinaria.